Eu entrei ali sendo moi rapaciña no ano 69, ali fixeme unha muller. Viñemos para a fábrica para escapar de cavar na leira. Pero eu, cando a fábrica empezou a deixar de pagar, eu xa nunca quixen seguir traballando. Traballar sin cobrar iso nin falar. Que non se vos pase pola cabeza. Nunca traballedes gratis, por favor. A la mierda. Con botes de fume, a Policía Antidisturbios de Pontevedra desaloxaba os traballadores da factoría Pontesa pertencentes ao Grupo Álvarez. Entón, as autoridades non cumplen, que se lle espera ao mundo e ao pueblo? A ver que se lle espera. Nos 80 aos 90, naqueles anos escuros, esnaquizouse o téxtil, a conserva, a louza, todas as ponlas do traballo industrial a que as mulleres accederan. Nos regalaron a uns ladróns. Despois de tanto tempo, aínda reclamando que vos devolvan o roubado. Seguides a soñar con Pontesa? Van moito por acá, seguramente para non esquecer. A ferida segue aberta. Sobrepasar a cerca fainos nación.